Unha proposta que fusiona o deporte marítimo coa gastronomía e outra que se propón enviar a toda Europa produtos españois a través de caixas de subscrición. Son Ultramarinos e Spanish Box, as propostas finalistas do primeiro Capital Gastrolab. Una experiencia turística y gastronómica, son rutas gastronómicas donde a través de diferentes actividades relacionadas con el río, tanto paseos en embarcaciones tradicionales, incluso paseos y rutas en paddle surf, una vez que terminan lo que ofrecen es una experiencia gastronómica que va complementada a esta ruta. Trátase dunha caixa de suscripción de tal maneira que recurrentemente cada mes a persoa que se adscribe a este servicio recibe unha caixa de produtos sorpresa e son todos produtos pois que poidan ter un significado para esa persoa. Cada proxecto recibirá 9.000 euros en axudas que se aboarán en servizos e necesidades para a súa posta en marcha. Una de las nuestras es tener una página web potente que podamos posicionar bien y después seguramente la adquisición de un pequeño barquito para poder hacer las rutas tradicionales. Para min isto supón un voto de confianza. Cando estás empezando, por moito que ti teñas clara a idea e que saibas o que queres facer, a opinión dos demais conta moito, sobre todo cando estas persoas son persoas expertas en viabilidade de negocio. O xurado desta aceleradora e incubadora escolleunos polo seu carácter innovador, enorme interese e alto impacto das dúas propostas no mundo do emprendemento. Proxectos que merecen que a administración lle dei un pequeno empuxe, como vai ser, sobre todo que faciliten, como estivemos ata de agora, facilitando formación, que tamén é necesario. A entrega de premios celebrouse no marco da xornada de clausura do primeiro foro Think Tank de Gastronomía e Sostibilidade. Durante toda a fin de semana, diferentes expertos pasaron polo gastroespazo para reflexionar sobre estes temas. Falamos de slow food, falamos de residuos cero, estabilidade na gastronomía, pero tamén falamos hoxe moi especialmente de novos negocios, de emprendemento. Foron 3 días, coa que a formación foi moi importante para a gastronomía, para diversos sectores turísticos da cidade, e eu estou moi satisfeita. No mes de decembro presentarase un documento recompilatorio das conclusións ás que se chegaron coas mesas redondas desta fin de semana.